A estrada pode vivir un Sampaio que sexa noticia tanto polo cartel como por unha folga na recollida do lixo. Isto é o Xornal Semanal, comezamos. Boas tardes, a estrada presentou xa o cartel das festas do Sampaio. Comezarán o día 24 de xuño cun pregón a cargo de Teques e Telderi. Un pregón que pode ser masivo porque é festivo autonómico. Ao día seguinte, os cabezas de cartel serán Nove Louro, Gran Parada e Baiuca. A promoción da Policía Local volverá a estar na procesión do Sampaio. A verbena do Día Grande correrá a cargo de Ortiga e Panorama. Galileo e Bustamante compartirán a verbena do día 27 e as festas rematarán o 28 co Orquestra Cinema. E os festeixos podense ver empañados por unha folga no sector da recollida do lixo. Os traballadores de GESECO, que son os que se encargan da limpeza viaria e da recollida do lixo, convocaron unha folga para 3 dos 5 días das festas. Pero por qué? Tras 8 anos sen mellores salariais, reclaman firmar un convenio no que aparecen recollidas subidas salariais. Dado que as negociacións coa empresa non surxiron froito, chegaron á decisión de convocar unha folga. Que di o Concello? Óscar Durán, concelleiro de Servizos Municipais, asegurou que este é un conflito entre traballadores e a empresa e que o Concello non pode intervir, pero sí que animou as partes a seguir negociando. De seguido, Xoán Raíces renuncia a ser o candidato do BNG ás municipais, pero antes o Concello podería non poder tramitar os viaxes do Exerso. Por qué? O Instituto de Maiores e Servizos Sociais do Goberno de España enviou unha carta ao Concello informando de que a partir de 2027 non serán os encargados de tramitar as solicitudes. Isto débese a un cambio legislativo que entrou en vigor en 2016, pero que se prorrogou ata 2020 e nunca se chegou a aplicar ata o de agora. E que vai facer o Concello? O Concello levou á Comisión de Servizos Sociais unha moción para propoñer ao Goberno de España que se faga unha moratoria e así que o Concello poida seguir sendo quen xestione parte desas prazas, sobre todo tendo en conta que hai unha gran fenda digital. Que outros asuntos se levaron á Comisión? Unha moción do PSOE na que se propón solicitar melloras tanto a nivel de recursos humanos como a de infraestructuras no Luís Manuel García Barros. Xoán Raíces anunciou que non vai ser o candidato do BNG ás eleccións municipais de 2027. Alude razóns tanto persoais como profesionais. Dende o BNG informaron de que xa puxeron en marcha o proceso para elegir un novo candidato e que se coñecerá antes do verán, polo que será en poucas semanas. Este venres máis sábado a estrada acolleu a Romaría Celtista, un evento no que participaron máis de 200 persoas e no que tamén estivo a presidenta do Celta, María Mouriño. Licitan a construción dunha senda peonil e ciclista en a estrada de Toedo. Alertan dun socavón na estrada de Vinseiro. O principal acolleu a Festa das Palabras ao cemiterio de Figueiroa unha homenaxe a Virxinia Pereira. E xa comezou a preventa de vasos para a Feira da Sidra. No meteorolóxico a vindeira semana será máis fresca que esta, pero con chuvias. E como acaban de ver neste semanal, esta semana foi unha semana tormentosa no que a actualidade se refire. Pero tamén no meteorolóxico, tanto domingo como a luz como a mércores registráronse tormentas bastante impresionantes, a dicir verdade. Nós rematamos coas imaxes que nos deixaron, non sen antes despedirnos e agradecerlles que sempre estean aí. Moitas grazas e ata semana que ven.